Luis Meirinho, foi o que redactou, o técnico que redactou. Vale, porque eu non é. Quedou unido, pero non. Quedou non vai. O que está máis espera, a ver. E dille a Filipe, dille que chama Luis Meirinho. A ver, eu envío. O Meirinho está con COVID. Non, porque non veña. Deixou estar. Suerte que non veo. Bueno, bo día a todos. Vamos a iniciar o que é a sesión ordinaria correspondente a este mes de decembro. Saudar tamén a todos aqueles que nos siguen por streaming. Está sendo retransmitido o pleno en directo. E pasamos a tratar os asuntos da orden do día. Empezamos co primeiro punto, que é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 6 de outubro de 2020. Non sei se hai alguna observación formular en acta. Non aprobada por unanimidade, moitas gracias. Pasamos ao punto 2, que é o expediente 80/2021. Aprobación se procede do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sustentable Paces do Concello de Monterrey. Antes de nada, sinalar que advertironse unha serie de erros no documento que presentamos na comisión informativa, e creo que eso mandou un segundo... Sí, mandou, pero non Hai un dictamen da Comisión Informativa de Medio Ambiente, Urbanismo, Vivendas, Servicios e Obras Públicas do día 25 de novembro do 21, que o alcalde lembra aos concelleiros que o noso concello, na sesión do pleno do día 3 de xunio do 2020, acordou a adhesión ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e Enerxía promovido pola Unión Europea, e que é un dos compromisos da dita adhesión era o redactar o Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sustentables PACES un plazo máximo de 2 anos desde a data da adhesión. Informarles tamén aos concelleiros que a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, ao beiro da orden do 26 de xaneiro do ano 2021,
confinanciada polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Rural no marco do Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020, concedeu unha axuda ao noso Concello para asistencia técnica na elaboración de dito plan, asistencia que se foi adjudicada a unha empresa encargada da súa redacción. Traese a esta comisión informativa o Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sustentable do Concello de Monterrey, debatado pola empresa Servicat, o xeito de determinar favorablemente a súa aprobación. A comisión informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 2 abstencións do Grupo de Veciños de Monterrey, que reserva o seu voto por pleno, acorda dictaminar favorablemente a proposta da alcaldía, no entanto, o pleno acordará o texto de cuestión. Sí, e que o error estaba na página 10 do documento. Bueno, pues fala de que o municipio de Monterrey conta con 4 campos de fútbol, 9 pistas polideportivas, unha piscina cubierta, así como salas habilitadas para espacios complementarios. Está claro que eso son error de copia e pega, non? Bueno, é o documento, era o error que detectamos en o novo documento que se mandou, bueno, pues xa está correxido, non? Pero bueno, non sei se hai intervencións. Por la miña parte non vou absteño na votación. De acordo, por parte de veciños. Sí, porque despois de ver o documento, vimos que aí o Concello se está hipotecando en 8 anos en 1,5 millón de euros. 1,5 millón que non o temos de presuposto para gastos de inversións o ano. E xa non só eso, a verdade que o documento, conforme iba mirando, había cosas que por un lado me sorprendía e outras cosas que a mí me gustaban menos. E as campañas para concienciación e as campañas para fomento e as campañas, ese tipo de campañas, para mí perder directamente o tempo. Entre outras cosas tamén aparecía a renovación de alumnado público, que levamos 8 anos cambiando as bombillas en principio Padet, e aparece unha cantidade de máis de 1 millón de euros para a renovación de alumnado público. 1.500.000 euros aparece aquí. Entón, nós estas cosas, o meu grupo, estas cosas seguimos sin entenderas. Non entendo que se poda hipotecar así o presuposto nesa cantidade en 8 anos. Por lo cual vamos a votar en contra. De acordo. Bueno, por parte do Grupo Popular, bueno, con unha declaración de intención. En ningún momento se fala de que haxa un compromiso formal donde, como tú dices, Javier, de que se vai hipotecar o Concello. En ningún momento. Trátase de unha declaración de intencións, é un primeiro estudio. Bueno, a resultar deste estudio, bueno, pues sale esa cantidad orzamentaria que habría que gastar para cumplir con todos esos objetivos, uns objetivos que son bastante, bueno, pues bastante ambiciosos, ¿no? Pero que isto é complicado de cumplir esos objetivos, ¿no? Sobre todo na parte de enerxía sustentable. Na parte da adaptación ao cambio climático, bueno, os objetivos aí son máis realizables, por así decirlo, non? Pero no que se refiere aos objetivos da enerxía sustentable, que tal como está a situación actual da enerxía, que non se sabe moi ben o que vai a ocurrir, pois sí que é certo que, como dixo ao principio, isto vai a queda nunha declaración de intencións e po Ayuntamiento non supón ningún compromiso en firme de que haxa que gastar ese orzamento para cumplir os objetivos. Entón, bueno, en esa parte o noso voto, lógicamente, vai ser a favor, porque entendemos que creemos que hai que estar aí, hai que estar no pacto de alcaldes, e o noso voto vai ser afirmativo. Dúas puntualizacións só. No documento pon: o Concello de Monterrey compromete de aquí a 2030 un mínimo de 1.525.695,45 euros para o desenrolo do PACS. Ese é o documento que se vai aprobar, con que se compromete.
E despois, no da enerxía sostenible, que estou de acordo, unha das cousas que pon é instalación dunha depuradora compacta. Vale. Hasta onde eu sei, ahora mismo, se instala unha depuradora das que é prácticamente imposible sosteñer por a electricidade que consume nas últimas horas que se fixeron. Vostede sabe que na provincia se estiveron instalando unhas depuradoras que eran depuradoras de barco e tiñan un consumo enerxético altísimo e hasta non sei neste concello fai pouco se instalou unha depuradora desas. Entonces, si por un lado facemos... Nós temos dúas que vamos a instalar unha terceira en San Cristóbal. Sí, pero hai unha depuradora dese estilo, das que eran depuradoras de barcos que se adaptaron para povos. Entonces, si por un lado aprobamos isto, e por outro lado estamos facendo o caso precisamente o contrario, eu sigo sin salir Vamos a ver, nós temos agora, a día de hoxe, dúas depuradoras de Aredo, que nos puxa a Diputación, estamos poniendo a terceira en San Cristóbal, e precisamente o tema da eficiencia, o tema da enerxía, os suministros de enerxía están na Diputación utilizando, bueno, os sistemas de eficiencia enerxética. No caso de Medeiros, con un molinillo que está ali que está funcionando. Esos son temas que leva directamente a Ourense e precisamente neses sistemas de depuración estánse aplicando sistemas de eficiencia enerxética para tratar de reducir o coste, que sí que é certo que inicialmente o coste da enerxía desas instalacións sí que era moi alto, pero estánse implementando medidas de eficiencia enerxética nestas depuradoras. Rosa, definitiva. Rosa. Eu creo que están as posturas claras, non? Eu, como dixen, repito, trata de unha declaración de intencións. Bueno, nós creo que é bo que o Ayuntamiento do Concello de Monterrey este aquí, neste pacto de alcaldes, en consecuencia, nós vamos a votar a favor. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? De acordo. Pasamos entón ao punto terceiro, que é o expediente 60/2021, que é dar conta do período medio de pagamento correspondente ao terceiro trimestre de 2021. Hai un dictamen da Comisión Informativa de Economía a Tenda Especial de Contas do día 25 de novembro do 21 que dice: o alcalde dá conta que con data 26 de outubro do 21 informouse ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas do período medio de pagamento correspondente ao terceiro trimestre do 21 de conformidade co artigo 4.1b da Orden Hacienda e Administracións Públicas 2105/2012 do 1 de outubro, polo que se desenvolven as obrigas de suministración prevista na Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril, de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera e de conformidade co establecido na disposición transitoria única do Real Decreto 635/2014 de 25 de xullo. O detalle do informe é o seguinte: importe dos pagamentos realizados a 296.759,02. Importe dos pagamentos pendentes 72.805,42. Período de pagamento 60,03 días. A Comisión Informativa dáse por encarada e ao Pleno dáse por encarada. De acordo, pasamos ao punto número 4, que é o expediente 299/2021. Aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 5/2021 con cargo a partidas reducibles. Hai un dictamen da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas tamén do 25 de novembro de 2021. Esta Comisión Especial de Economía e Facenda Especial de Contas examinou detenidamente o expediente tramitado para modificar créditos dentro do vigente orzamento por un importe de 41.400 euros, con cargo a partida reducida do orzamento vigente. Estou a rever os informes e certificacións que figuran no expediente e tendo en conta primeiro os gastos propostos son necesarios e urgentes e non poden ser aplazados hasta o próximo exercicio sen perjudicar os intereses da corporación, segundo que na tramitación do expediente está axustado aos preceptos legais vigentes,
A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 2 asistencias do Grupo Veciño de Monterrey, que reservan o seu voto para o Pleno, acorda propoñer a aprobación da modificación de crédito propostas, no tanto o Pleno acordará que estime pertinente. De acordo, intervencións dos grupos. Alberto. Voto a favor. Nos abstenimos. Se te favor, Entonces, tres abstencións. oito, a favor. Gracias. Pasamos entón, punto número 5, expediente 307/2021, aprobación que procede do proxecto de orzamento municipal para o exercicio 2022. Hai un dictamen da Comisión Informativa da mesma data do 25 de novembro do 2021 que dice: a Presidencia da Conta a Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do Orzamento Municipal para o exercicio do 2022 que ascende tanto no seu estado de ingresos pola cantidade de 2.112.747 euros con 59 céntimos. E logo de estudar detidamente os documentos de orzamento observa o seguinte, que as consignacións do estado de gastos son necesarias para cumprir as obrigas exigibles a este Concello para desenvolver a excepción deste que este Concello ten encomendada, que no estado de ingresos apenas os tributos e exercios autorizados pola lei, en cuantía suficiente para atender as necesidades e obrigas da propia corporación, estimándose que, por outra parte, acordes coas posibilidades do contribuinte. As bases de execución do orzamento son as prudentes e apropiadas para a efectividade deste. E dito orzamento non ten déficit inicial. O citado orzamento axusta os preceptos legais na materia contido na Lei 7/85, no Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo e o Real Decreto 500/90 de máis disposicións concordantes. Asemelmo, o paso disposto no artigo 126 do Real Decreto de 781/86 de 18 de abril, é necesario que os concellos aproben anualmente o cuadro persoal como ocasión da aprobación do orzamento. Quedará configurado o cuadro de persoal para o ano 2022 seguinte xeito estruturado coas exigencias do Real Decreto 781/86. Que funcionarios de carreira, a escala de habilitación nacional, a subescala subsecretaria de intervención, unha praza de secretario interventor integrada no grupo A1 desempeñada en propiedad por Paulino Fernández Salgado mediante agrupación co Concello de Corredor. D. Escala de administración xeral. A. Unha plaza de administrativo da administración xeral integrada no grupo C1 vacante con funcións específicas na RPT. B. Unha plaza de auxiliar administrativo grupo C2 con función de notificación, registro, atención ao público e información xuvenil desempeñada en propiedad por José Manuel Losada Losada. C. Unha plaza de auxiliar administrativo grupo C2 con función de registro, atención ao público e xulgado de paz desempeñada en propiedad por José Luis Gómez Palomares. D. Unha plaza de auxiliar administrativo grupo C2 en función de apoio a tarefas de Secretaría de Intervención desempeñada en propiedad por María de Pilar Zarratillo López. E. Unha plaza de auxiliar administrativo grupo C2 con funcións específicas na RPT. C. Escala de administración especial. A. Subescala técnica de administración especial. Unha plaza de enxeñeiro técnico grupo A2 con funcións específicas na RPT. B. Escala técnica de administración especial. Unha plaza de arquitecto técnico grupo A2 con funcións específicas na RPT. Do personal laboral temos. Cuadro laboral. No apartado de personal laboral hai 2 plazas de operarios de servicios varios, 16 plazas de auxiliar de xeiro fogar, unha plaza de auxiliar de biblioteca, unha plaza de xente de desenvolvemento local, unha plaza de coordinadora de axuda no fogar, unha plaza de auxiliar de oficina para atención do Museo do Luís, unha plaza de arquitecto técnico en ocupación co Concello de Coello, unha plaza de operario de tractor agrupado co Concello de Coello, 2 plazas de limpiadoras, unha plaza de orientador laboral, 2 informadores turísticos. Na parada de personal fixo hai unha plaza de enxeñeiro técnico e obras e servicios desempeñada por Rafael Castro Bamonde, asignada ao grupo A2. As distribucións básicas e complementarias de carácter físico do persoal funcionario laboral serán as vixentes a 31 de decembro do 2021. Prevese un incremento salarial do 2%, tanto para os funcionarios como para o personal laboral. En tanto, tendo en conta que está sen aprobar o orzamento do Estado por exercicio do 2022, habrá que estar a que dispoña na lei do orzamento do Estado do 2022. Tira un fondo de 27 na partida 929.500 para atender a subida salarial
unha fase da colaboración da Comisión Informativa, por 5 votos a favor, do Grupo Popular, e 2 abstencións do Grupo de Vecinos de Monterrey, que reservan o seu voto con pleno acorda dictaminar favorablemente a aprobación do orzamento, por o que o pleno poderá asistir imperativo. De acordo, intervención dos grupos. Sí. Pois, logo de ler a documentación do presuposto, por certo que considero moi pouco explicativa, en algún caso, en algún punto, confusa en algunhas partidas, entendo que poden estar ben, pero hai algo aí que me despista. Estou a ver, claro que son uns presupostos demasiado continuistas, e voltamos un ano máis a non arriscar e a non avanzar ou avanzar con pasos moi pequeniños. Aquí non melloraremos nos servicios e non se aposta por mellorar a vida dos veciños e das veciñas de Monterrey, e deste xeito seguimos perdendo poboación e considero que esta non é a solución. Todo o que estou a dicir ten a súa explicación, e dende logo, dende o BNG non falamos por falar, vostedes mesmos están a escribir e a plantexar nestes presupostos. Básicamente, voume centrar nun punto no que considero superimportante para poder avanzar como concello. Nesta documentación estamos a ver que son os presupostos de máis de 2 millóns de euros, concretamente 2.112.747,59, solamente se destina un 4,38% para inversións. É dicir, que non chegamos nin a un 5% do presuposto xeral. Considero que é unha porcentaxe bastante pequena. E segundo, que é necesario aumentar o capítulo 6, que é a inversión, e como vostedes saben, a capacidade para poder facer actuacións importantes no noso concello, como por exemplo, a renovación de saneamentos que se levan reclamando tantas veces, o arranxo de rúas tan necesarias, a contratación de persoal para a limpeza, e así moitas actuacións máis. A pesar da política de austeridade, no momento de supresión da regla de gasto, das reglas fiscais, poderíamos ir a un endeudamento a longo plazo, e non pasaría absolutamente nada. Isto consideraríase unha xestión política. Por outra banda, no cuadro de inversión que vin aí, estamos a considerar que aparecen 48.000 euros que vienen dados da Diputación de Ourense polo plan provincial. Son unha inversión do Concello. Considero que non debería estar nese apartado, dado que é unha subvención directa que entra en ESAI e que gestiona a Diputación directamente. Dese xeito non se entraría a partida de inversión do Concello, e entón estamos a falar que dese 4% quedaría en menos porcentaxe. Tamén, logo, inclúense 28.000 euros para arranxo de camiños. Claro que estou a favor de que se invirtan en arranxos, pero considero que é ridículo, porque con eses cartos solamente se poden arranxar uns metros de camiño. Tamén se inclúen 15.950 para o Centro Social de San Cristóbal, que tamén, por suposto, que estou a favor. En realidade, que se votamos os cálculos, solamente dedicamos dos 2 millóns de euros, un 3% para a inversión e crecemento do noso concello. Creo que así non vamos a ningún lado, non avanzamos. Cada vez o concello perde máis poboación e cada vez somos un concello máis vello. Dende o BNG apostamos por avanzar e, como se di, que non arrisca, non gaña. Por iso mesmo, dende o BNG non podo votar a favor deste presuposto que solamente se dedica a un 3% do total do presuposto de inversión. E por a miña parte nada máis. Vale, moitas gracias. Sí, Carmen. O Partido Político Veciños de Monterrey tamén vai votar en contra do orzamento para o ano 2022 polos seguintes motivos. Parécenos unha nefasta xestión que de 2 millóns, como acaba de decir, de euros, total do presuposto se dedique a mitad, máis da mitad, exactamente un 54,99, a persoal do Concello, tanto funcionario como laboral. E só un 5,26%, ou seja, 111.175 euros a investimentos no Concello. No ano 2020, as inversións en novas infraestructuras alcanzaron case os 400.000 euros, fronte o pouco máis destes 100.000 euros que se orzamentan para o vindeiro 2022. O ano que tería que ser o da recuperación logo de casi 2 anos de pandemia. Pero claro,
Isto era algo agardado. O 2022 é o ano previo ás eleccións municipais e incrementase indecentemente a partida dos gastos de persoal para xa conocido mercadeo de votos de cara aos comicios de 2023. É dicir, en vez de apostar polo investimento, a mellora de infraestructuras e por crear riqueza para todos os seus veciños, asegúrase cos cartos de todos nós os votos mercados co diñeiro de todos os veciños de Monterrei para revalidar o seu posto de rexedor. Unha vergoña. Pois como é unha vergoña que volvan a alquilar coches polo valor máis alto do que teñen o propio coche no mercado, coa empresa de talleres a que estivo vinculado o secretario interventor. É unha vergoña tamén que xestionen os cartos públicos en cousas que non se necesitan, como son esas dúas pistas de pádel en Villaza, que custaron 87.500 euros. E eu me pregunto, cantos xogadores hai? Non sería mellor adicar ese diñeiro en máis axuda a domicilio coa de xente anciana e dependentes que temos neste concello? Nós creemos que os fondos públicos hai que xestionalos para o que se necesita realmente. Por eso vamos a votar en contra. Sí, muchas gracias. Bueno, pues desde o Grupo Popular, lógicamente, vamos a votar a favor do proxecto de orzamentos para o 2022. Antes de entrar a analizar as principales partidas dos orzamentos do ano 22, gustaríame indicar que no exercicio do 22 volvemos a incrementar o que é o total do orzamento en máis de 300.000 euros con respecto a este exercicio, un incremento do 16,98%. Son uns orzamentos realistas e tamén, como os outros, continuistas, coa senda que ten marcado este equipo de goberno desde o 2015. A situación actual sigue sendo complicada, motivada pola crise sanitaria derivada do COVID-19, con repercusións en moitos aspectos que nos afectan: prezo da enerxía, incremento dos prezos en xeral, problemática cos suministros, inseguridade na financiación municipal, etc. Facer un orzamento nesta situación é complicado, pero ao final conseguímoslo, sendo das poucas administracións que os vai ter aprobados antes de que finalice o ano. Os principais obxectivos que nos marcamos os orzamentos do 22 son os seguintes. En primeiro lugar, continuar mellorando os nosos servicios sociais e de emprego. En segundo lugar, continuar mellorando as infraestructuras e servicios básicos, sobre todo no relacionado cos abastecementos, saneamentos e depuración de augas. O terceiro gran obxectivo non é outro que mellorar as nosas vías provinciais e municipais. Entrando dun xeito resumido polas principais partidas, temos que indicar o seguinte. Con relación ao capítulo 1, o de gastos de persoal, ascende ao 54,98% do orzamento. Esta porcentaxe ben motivada porque está incluído os gastos de persoal dos obradoiros de emprego, onde nós somos promotores, e o feito de prestar directamente o servicio de axuda no fogar. Doutro xeito, estaríamos a falar dunha porcentaxe moito máis baixa e similar aos concellos da contorna. Para o equipo de goberno, o SAF debe seguir sendo prestado directamente por nós, a través de xestión directa, un servicio 100% público, pero para eso necesita persoal. En relación a ser promotores dos obradoiros, tamén é vontade do equipo de goberno de seguir sendo os promotores, xa que a pesar dos problemas que se nos plantexan, de tesourería, administrativos, son maiores as vantaxes de ser nós os promotores, por iso seguirémolo sempre. E xa que se falou por parte de vecinos de Monterrei, no caso concreto do SAF, do Servicio de Axuda no Fogar, porque hai unha pequena contradicción, non? Porque nós queremos que este servicio siga sendo de xestión directa. Entrando máis polo miúdo no SAF, simplemente indicar unha serie de datos que demostran un servicio tan potente que temos e que nós queremos seguir mellorando. Os datos do ano 21, a octubre do 21, son: temos 23 auxiliares traballando no servicio, horas SAF de dependencia 19.581 horas, horas SAF básica 1.379 anuais,
95 usuarios, un orzamento de casi 300.000 euros. Nós, como dixen antes, queremos que siga sendo un servicio de xestión directa. Se vostedes queren o contrario, sexan valientes e díganos. Por un lado dicen que se incrementa o persoal da axuda no fogar e por outro que gastamos moito en persoal. Como se casa iso? Con relación á subida salarial, como dixo o secretario, que será un 2%, como recolle o proxecto de lei de orzamentos xerais do Estado para o exercicio 22. Con relación ao capítulo 2 de gastos correntes, neste capítulo non hai moitas novidades, xa que, a pesar de que contábamos cunha rebaixa no recibo da luz importante, ao ter cambiado todas as luminarias a tecnoloxía LED, este ano atopámonos coa sorpresa do incremento elevadísimo do precio da electricidade, con lo cual, o que pensábamos aforrar non foi posible. A ver como evoluciona isto, pero o mellor temos que plantexarnos cuestións como apagado de luminarias ou outros sistemas que permitan compensar ese elevado incremento. Con relación ao capítulo de inversións, neste capítulo temos destinado 137.724,83 euros, que van a plans provinciales, a mellora de camiños municipais e para rematar o Centro Social de San Cristóbal. Como dixen ao principio, os orzamentos para o 22 recuperan a senda do crecemento. Son uns orzamentos realistas, que a situación actual é continuistas, xa que seguimos a liña marcada no 15. Os grandes bloques do orzamento céntranse nas políticas sociais e de emprego, na mellora de infraestructuras e servicios básicos, mellora das vías provinciais e municipais. Tamén faremos unha mención especial ao tema da loita contra os incendios forestais, en o relativo á limpieza das faixas de seguridade. E, por último, sinalar que os orzamentos 2022 tamén van na liña de seguir recuperando o noso patrimonio histórico-artístico, así como mellorar a participación cidadá. En relación ás políticas sociais e de emprego, sinalar que estas son, para nós, un núcleo esencial da nosa actuación de goberno. Seguiremos apoiando e participando en todos os programas de fomento de emprego que se convoquen, tanto por parte da Xunta de Galicia como da Deputación. Obradoiros de emprego, programa Pro Rural, programas de cooperación da Xunta de Galicia e o programa de empregabilidade da Deputación Provincial. O punto de atención ao maior está a piques de abrir, a través das casas do maior, unha boa fórmula, o igual que as casas niños, que permitirá prestar un servicio gratuito aos nosos maiores. Reiterar o excelente servicio de axuda no fogar que temos, un dos servicios dos que estamos máis orgullosos, debido fundamentalmente ao traballo das súas auxiliares e coordinadora. Continuaremos para o ano 22 coa política activa de fomento da natalidade, os 300 euros por nacemento, e tamén mantemos as axudas para libros e material escolar. En relación coa mellora das infraestructuras e servicios básicos, abastecemento, saneamento e depuración, e aquí tamén contesto xa algunha das observacións que formularon os grupos, durante o ano 21 tense avanzado moito. Renovamos as fosas éticas na Madalena, a Salgueira e a Caridade. Está a piques de rematar a obra da depuradora en San Cristóbal. Para o 22 quedan actuacións na Madalena, Alvarellos, Villaza e Medeiros, cubrindo case a totalidade do noso territorio saneado. Quedarán puntos aislados que serán tratados individualmente caso por caso e facéndolle segundo as posibilidades orzamentarias. Temos unha actuación pendiente que é no colector que vai ao largo do Támega, á altura da Pousa, actuación que se comprometeu Augas de Galicia en realizar. No que se refire ás melloras nas vías provinciais e municipais, sinalar que 2022 será o da mellora da carretera provincial ou de 21, á altura da Pousa en Ixós. Nas nosas vías municipales seguiremos reforzando a seguridade e a señalización da mesma. Vamos a iniciar ca pintura e sinalización da carretera Medeiros-San Cristóbal e seguiremos coa carretera a Salgueira-Flariz. Pero, sobre todo, no 22, actuaremos nas pistas de concentración parcelaria gracias á subvención que recibimos do Estado e da Deputación como consecuencia das riadas de decembro do 19, que non van recollidos aí no orzamento, pero que serán incorporados no orzamento do 22. Son un total de 239.675,96 euros, dos que o Concello non ten que aportar nada, gracias, como digo, á Deputación e ao Estado. Iso é sinónimo da boa xestión.
Arranxaremos o que son as pistas de concentración parcelaria e camiños en Estevesiños, Vences, A Pousa, Mixós, Alvarellos, Villaza e Infesta. Creo que con esas actuacións que empezarán a partir de marzo do ano que ven, vamos a dar unha boa volta a estas infraestructuras que boa falta lle fai. En relación coa limpeza das faixas secundarias, sinalar que este ano creo que se traballou moito e ben, a pesares dos atrancos que tivemos. A colaboración veciñal foi excepcional. Cerca dun 80% desas faixas foron realizadas de xeito voluntario polos propietarios, o cal é de alabar. Agora queda o 20% restante que está Seaga levándoio a cabo a través das execucións subsidiarias. O contrato que fixemos con Servicar entendo que foi positivo e permitiu nun principio levar a cabo eses primeiros traballos informativos e de comunicación por vecinos. Posteriormente, xa entrou Seaga, o cal é de agradecer, porque aínda que non tendo declaradas parroquias con alto índice de actividade incendiaria, ao final, foi todo o convenio con medio rural, conseguimos que Seaga fixera os traballos de identificación de parcelas non desbrozadas en tempo real, a través do sistema Xesbio, realizar as notificacións individuais e agora cometendo as execucións subsidiarias e, de ser o caso, sancionadoras. Produciuse un certo solapamento dos traballos de Servicat e Seaga. Por iso, para o ano 22, non prevemos a contratación desa asistencia técnica. Se é preciso, nun momento posterior, a ver como evolucionan os traballos que realiza Seaga, realizaremos esa asistencia técnica, aínda que non por ese importe dos 12.000 euros que foi este ano. Creo que vamos na boa liña, este é un traballo e éxito de todos. E tamén no 22 actuaremos no ámbito do turismo, da nosa riqueza patrimonial, histórica e arqueolóxica, ao igual que no ámbito da participación ciudadana. O castelo é a nosa referencia. Seguiremos traballando nel, con ese espazo gastronómico que inauguramos, cos novos accesos con servicios que se van a iniciar en breve, coa nova iluminación no Paseo das Damas, cas actuacións das brigadas de conservación e mantemento e con esa oficina de turismo que está funcionando a pleno rendemento. E non só no castelo, senón que no resto do patrimonio seguiremos traballando sempre dentro das nosas posibilidades e coa colaboración da Xunta e Deputación. Tamén actuaremos no balneario de Requeixo, a Deputación seguirá as súas actuacións. No 22 remataremos o que é o local social de San Cristóbal, gracias a unha axuda do líder, e xa estamos traballando para que Sandín tamén teña un novo local social. E no ámbito do voluntariado seguiremos participando nos programas de voluntariado da Xunta, voluntariado juvenil, voluntariado senior e os programas de conciliación. Para ir rematando, antes de contestar as preguntas que fixeron os grupos, aunque algunhas xa foron contestadas, volvo a recalcar que os orzamentos do 22 volven á senda do crecemento, pero son uns orzamentos realistas e continuistas. Eu tamén diría que cautelosos, porque non sabemos con certeza o que vai ocurrir e cal será a realidade económica e orzamentaria. É un documento eminentemente técnico, no que, ademais, aínda non sendo obrigado o cumprimento dos requisitos de estabilidade e sostenibilidade orzamentaria, cumprimos todos esos parámetros. Tamén recordar que a realidade orzamentaria final é a liquidación do mesmo, moi por encima do orzamento inicial, que reflicte un gran traballo de xestión. Por último, como dixen ao principio, facer un orzamento nos tempos que corren non é doado. Nos fixémolo gracias ao traballo dos empregados municipales que dun xeito ou doutro participaron na confección do mesmo, a quenes felicito públicamente. E xa, para entrar un poquinho así máis polo miúdo das observacións que formularon os grupos, o documento entendo que é farragoso, Alberto, pero aquí está o señor secretario que en todo momento está a vosa disposición para resolvervos todas as dúbidas que tedes. Entonces, por esa parte, entendo que non hai ningún problema, non? Dices que, que habría que dedicar máis diñeiro a temas de saneamiento e demais. Hombre, eu creo que estes últimos anos temos llegado, pues eso, bastante, temos gastado moito diñeiro no que é na renovación dos abastecimientos, saneamientos. Hombre, quedan, como dixen, quedan uns puntos por aí que sí, que iremos facendo a medida das nosas posibilidades e disponibilidades, non? O
o de ir a un endeudamento a longo plazo. É un tema que valoramos, pero iso é entrar xa nunha dinámica de que xa tens que estar afectado por un plan de axuste. Se o control de Madrid a día de hoxe é grande, con ese endeudamento a longo plazo podo asegurar que vamos, o control de Madrid vai ser absolutísimo, non? Entonces, nos preferimos neste momento pois non acudir, se podemos, non acudir a ese endeudamento a longo plazo, non? As cantidades que van en inversión son as cantidades que son, pero, como digo, vai estar reforzado con todo ese diñeiro que ven das axudas do Estado e da Diputación para o tema das riadas, con lo cual a partida de inversión vai ser moito máis elevada que ese 6% inicial que figura no orzamento, non? O de Arranxo do Camiño, a cantidad que figura aí é que é a aportación nosa, non é que se vai a gastar, non sei quanto é, 28.000, non é que sean 28.000 para Arranxo de Camiño, non, ese é o plan marco que temos aí estipulado con criterios objetivos unha cantidad que nos corresponde ao noso ayuntamiento, que creo que ronda en torno aos 60.000, 70.000 euros, e aí nos temos que facer unha aportación, e é iso. O sea, non é que sea un presupuesto de 28.000 euros para arranxar os camiños, non, o presupuesto é moito máis alto, sabe? E nada máis, creo que era todo o que comentaches. E con relación a vecinos de Monterrey, pois, o que dixen ao principio, non? Sí, é certo que estamos no 54% de persoal, e de que nos, xa solamente o servicio de axuda no fogar, con esas 23 auxiliares, xa supón unha carga no presupuesto, no capítulo 1, elevadísimo. Si eses 23 personas as quitamos de aí e pasamos ao capítulo 2, a través de unha gestión indirecta, pois, lóxicamente, o capítulo 1 baixaría drásticamente. Nós non o queremos facer, nós queremos seguir que o servicio sea noso, a pesar dos problemas que nos dá de gestión, porque gestionar este servicio é complicado, non? Temos que, además, ter a coordinadora para gestionar o mesmo. A maior parte dos concellos da comarca, de diferente signo político, tanto do PSOE como do PP, teñeno externalizado. Bueno, falando así do tema, pois moitas veces dicen, non, pois tú non sei como mandas o... Bueno, pois é unha cousa que nós queremos... Somos do Partido Popular, pero tamén somos sociales, non solamente a política social está na esquerda. Nós tamén somos sociales, e nós tamén, lógicamente, o cuidado dos maiores para nós é o noso principal objetivo. Entón, todo o que poidamos facer por eles, pois será pouco, non? E farémoslo. E nos preferimos que o sistema siga sendo como é, non? Público 100%. E, bueno, o tema das pistas de pádel, vamos a ver. Si ese diñeiro e o puderamos utilizar en outras cousas, non lle quepa a menor duda que o utilizaríamos. Pero é un diñeiro que é finalista. É para iso. O sea, nós fomos petar a deportes e dixernos, mira, hai este diñeiro para isto. É dicir, un diñeiro de deporte non se pode utilizar en política social, en servicios sociais. Non se pode utilizar. Bueno, pois arreglos os parques que están por todo o concello, por exemplo. Os parques infantís, esa é outra das cousas que tamén temos, pero non entraría dentro de deportes, entraría dentro da orden de infraestructuras, que xa o temos pedido. Sabemos que os parques infantiles tamén necesitan un bo repaso moitos deles. Pero tamén, cando salga a orden de infraestructuras de vicepresidencia, pois, ou presentaremos aí nesa orden, ou senón, pois iremos á Diputación, como sempre, a petar na Diputación. É o que nos toca. Eso quere dicir que moitas veces, bueno, pois, a gestión dos cuartos tamén teñen esas cousas, non? Que cada diñeiro ven de onde procede e, lógicamente, pois hai non que gastar neso, non? Bueno, eso é todo o que agradecerlle o tono do debate e nada máis. Non sei se teñen alguna cuestión máis que formular ou procedemos a votación. De acordo? Ben, pois votos a favor? Contra? De acordo? Moi
moitas gracias. Pois antes de pasar o último dos puntos, o control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno, non sei se hai unha moción por urxencia dos grupos, non hai ninguna, pois pasamos entón ao control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno, rogos e preguntas. No, preguntar, sí, son tres preguntas. Bueno, si ya sabemos cando se van a comenzar os arranxos das pistas que estaban pendentes de arranxo. Xo que comentei antes, en marzo. Hasta marzo nada. Sí, as obras xa están adjudicadas. Claro, ahora meterse no inverno é preferible esperar a que pase o inverno, que veña o bo tempo, para poder facer esas obras. Despois tamén preguntar se xa sabemos se xa chegou o de Bandito Espello que solicitei para a Rúa Cortiño, aquí en Alvarellos. Pois creo que non, ainda non viñeron os espellos, non, Marina, non? No. Que, bueno, pues solicitar que se teña en conta que, bueno, o deterioro que ten a Plaza Ángel Medeiros aquí en Alvarellos, que se teña en conta. Que por a miña parte nada máis. De acordo, tenemos en conta. Solo debo preguntar unha cousa que acaba de nombrar fai pouco. Sobre o espazo enogastronómico, como vai facer? Vai no sacar a publicidade para que todo o mundo sepa que pode ter a posibilidade de collelo ou vai no dar a dedo, como fixo ca Casa do Maior? Como vai facer? Sacarémoslo, pero a Casa do Maior tampouco foi a dedo. Entonces sacaremos la licitación pública, ¿sí? Vale. Sí, mire, porque además é dos presupostos. Eu non teño dereito a falar dos presupostos, a ver se teño dereito a rogarlle que os cambie. Por varios motivos. Mire, dixo nos presupostos que se había pagado moito en luces LED, cando hai un momento, miramos no documento que acaba de votar a favor, aprobar, que se comprometía 1 millón de euros para sustituirlos. É algo que acaba de decir vostede, que se fixera un gran esforzo para cambiar todas as luces LED. Dixo nos presupostos que eran continuistas para mellorar o desemprego, a mellora das vías públicas e de suministros como agua e desagüe, cando o desemprego seguimos estando nas mismas que non se mellorou en nada. Dixo nos presupostos que os gastos Fago unha advertencia que se debe someter a, porque isto trátase de robos e preguntas. Sí, pero eso xa foi un asunto. No, é que por eso lle digo que lle digo que revise os presupostos porque hai máis incidencias. Pois ese é o robo seu. Pero os presupostos que estaban o 2% de incremento salarial e hasta onde eu estive mirando, porque os que son os mesmos son de personal funcionario, non está recollido o 2% de incremento salarial. Pero fais un fondo de contingencia, Javier. En un fondo de contingencia onde vai previsto o 2%. E dixo nos presupostos que non estaban no seu futuro, que non estábamos catalogados como en risco alto de incendios, cando no documento que acaba de aprobar si aparece que estamos en risco alto de incendios. Pero non temos a declaración de parroquias con alta incidencia. E lle digo algo máis, por as contas que estuve votando, acabamos de aprobar unha modificación de crédito este pleno, por o tema de seguridade social e por as contas que estive votando, o moito me equivoco, o ano que vamos ter que facer outra. Porque hai só un 24% do total dos presupostos, cando o ano pasado tiñemos un 27% e houve que facer un incremento. Algo xe que non dise. Alguna pregunta máis? As preguntas? Bueno, pois... disculpa, vamos a ver, hai unha pregunta que formulou Carmen Sola o 8 do 11 en relación con as obras realizadas por parte do Concello de Monterrey na Estrada da Granxa. Se parece, vou contestar no pleno de hoxe. Bueno, isto trátase dunha actuación de emerxencia.
ser deste tipo, non se necesita solicitar ningún permiso. A modo de resumen, en Medeiros temos un punto débil no saneamiento na zona coñecida como os Pilóns. Conflúen nese punto 3 ramais, despois saen dun único ramal hacia depurador. Ao non existir redes separativas, o que se produxo foi un reventón desa zona, non? Ante a perigosidade que supuña a avería, na intervención por repuxeronse as tubaxes deterioradas, incrementouse a capacidade do colector mediante a apertura da sección nos pozos de rexistro, porque quedaron un par deles que non se pudo facer porque eran pozos moi profundos, e realizáronse varios aliviadeiros de emerxencia como solución ao problema. De acordo? Eso é o que teño que decir con relación a esta pregunta. De acordo? Vale, pois non habendo máis asuntos que tratar, se non nos vemos, bueno, pues pasar as festas, aunque seguro que nos vemos antes das festas de Navidad. Bueno, gracias a todos. La pregunta que era una petición. Había se pedido copia do... Pero é que non hai proxecto, porque non hai proxecto nin permiso. Pero hay que subir eso de Cuando pasar subimos. Ahora vamos a terminar así. Vamos a terminar porque los países que tenemos una ciudad de lugar. esas reducen sus costes porque compensan. Es precisamente cuando están apoyando a subir las sí, no, vamos a tener problemas. Sí. Puede pasar a tener problemas. Bueno, No te preocupes que seguramente vamos a tener ningún problema. Estamos no 20, claro. Sí. Que... Eso no he hecho discurso. A ver, por el